Son Paulina Zaremusejska, son cantante, son polaca, son de Varsovia, pero vivo en Santiago. Dedícome á música medieval, especialmente á música trovadoresca e especialmente á lírica medieval galega. As flores do meu amigo. Fai 10 anos empecé a cantar música medieval e si cantas música medieval en xeral entón cantas cantigas de Santa María porque é un dos repertorios máis coñecidos no mundo. Entón empecé a cantar as cantigas e facíame falta saber galego para cantalas mellor. Entón había un lectorado de galego na Universidade de Varsovia e apunteime ao lectorado e nada, aquí estou. As flores do meu amado briosas van no barco. Eu fixen dous discos. Primeiro estaba dedicado ás cantigas de Dom Dinis e de Martín Codax, das cantigas das cantigas profanas, as cantigas profanas das que se conservan as melodías. E logo fixemos outro disco que se chama E moírome de amor, e é un disco consagrado ás cantigas de amigo das que non se conservan melodías orixinais. Non sei se vou quedarme en Galicia ou se vou marchar a outros sitios, se depende das posibilidades profesionais que teña para cantar mellor, para cantar música galega, que se pode cantar en todo o mundo. Oh. Para min cantar en lingua galega atoparme con unhas obras preciosas, con unha lingua moi ben traballada, con unha lingua que pode que describe, que transmite todas as emocións do corazón. E unha lingua que daquela foi o máximo en poesía, non? Foi a lingua da xente máis destacada daqui, da xente máis orgullosa. Eran homes que eran orgullosos de ser deste centro cultural tan poderoso como era Santiago, como era Galicia. Iso se ve na lingua. Ai, Deus, se verá cedo. Ben falado. Vecho que primeiro é verme e despois voa. Bolboretas. Cando cae auga do ceo está a chover. Cunha agulla serve pra coser. Fío. Ves como sabes? Hai uns anos coñecín Paulina Czeremusinska e non me sorprendeu nada que, sendo de Varsovia, soubese tanta música medieval e cantase con tanta delicadeza. O que me sorprendeu foi que falase tan ben o galego, que o aprendese na súa Universidade de Varsovia e que tivese tanta paixón pola nosa poesía e pola nosa música medieval. Miren, hoxe moitos mozos cantan cancións en inglés, pero hai 700 anos todos os mozos da península ibérica cantaban as cancións de amor e desamor en lingua galega. Poder escoitar hoxe as cancións de amor dos nosos devanceiros de hai 700 anos é emocionante. Pero que nolas cante unha moza de Varsovia aínda é máis emocionante. Miren, nós non falamos unha lingua que nacese onte. Nós temos o privilexio de conservar as nosas cancións de amor e desamor de hai 700 anos. Cando organicen actos culturais, conten con isto. Abur.